Pero, cales son os pasos para compostar? O primeiro que temos que facer é separar na casa os restos orgánicos, nunha bolsa ou nun cubo, como é no meu caso, tendo en conta de non botar plásticos ou ningún outro elemento que non se poda compostar. Pero que é o que se pode compostar? Podemos compostar carne, peixe, froita, verdura, tanto crudos como cociñados. Incluso podemos botar panos de mesa de papel, sempre que non teñan tinturas. Unha vez que separaches ben os teus restos orgánicos, o único que tes que facer é achegarte ao centro de compostaxe comunitaria que teñas máis preto. Se vos fijades, os centros están compostos de varios módulos, pero solamente vai haber un ou dous que estean abertos. Incluso en moitos veredes un círculo verde que o que indica que é neste módulo onde tedes que facer a vosa achega. Unha vez que esteades aquí, o que tedes que facer é abrir a tapa do módulo que este aberto e botar o voso lixo. Se trouxeches os teus restos nunha bolsa, tira no contedor amarelo que teñas máis preto. Unha vez que botaches os teus restos, o que tes que facer é cubrir con estructurante, que non é máis que madeira triturada dos parques e xardíns do teu concello. Como vedes, nos centros de compostaxe hai estos caixóns ou pode haber sacos onde tedes a disposición este material. O que teríades que facer sería coller máis ou menos a mesma cantidade do que botáchedes e tapar estes residuos. E isto sería todo. Unha vez que a veciñanza fixo a súa parte, as mestras e mestres composteiros nos encargamos de que todo corra correctamente, facendo controis periódicos de temperatura, humidade, aireación e traballando a materia.